o alumnado de música tradicional celebrou unha festa fin de curso. Cunha cea, así celebrou o alumnado dos cursos de música tradicional da parroquia o fin de curso. Foi no serán do sábado 16 de xuño no local social. A cita non faltaron os profesores Silvia e Marcos. As clases de música tradicional desenvólvense cada fin de semana no local social e mobilizan a centos de persoas. A novidade deste curso foron as aulas de acordeón.